Porto do Son e a Pobra do Caramiñal pasan ao nivel máximo de restriccións que entrará en vigor a partir desta noite. A medida apenas suporá cambio algún con respecto á situación anterior. Entre as principais novidades que se adoptarán estará que só se permitirán reunións de 4 persoas como máximo e se establecerá o seu peche perimetral. Estamos perimetrados por concellos, esa é unha medida que tamén tomou a Xunta, que, bueno, a concellos, canto máis pequeno un concello máis problemático lle pode resultar porque hai servizos que non somos capaces de dar aos concellos pequenos como dan outros máis grandes, pero, bueno, tamén unha advertencia que nos fixeron é que temos que ser comprensivos ao aceptar esta situación porque de aquí en diante o que queda pois é volver ao que tivemos en marzo, que sería o confinamento e o galla que non teñamos que chegar. Os que si o van a sentir serán os hostaleiros, os que se lles obrigará ao peche dos locais ás 6 da tarde, e só se poderá atender nas terrazas. Realmente quen máis afecta o sector da hostelería, que nos preocupa pois moitísimo, non, o que están pasando, e vamos a intentar actuar para paliar na medida das posibilidades do Concello, non? Apoiar a súa reclamación que están facendo a nivel de todo o sector de que necesita un plan de rescate, digamos, pois creo que o Concello vai estar detrás desa reivindicación e tamén facer o que podamos destas nosas competencias. Na Pobra seguen preocupados pola situación. A día de hoxe contan con 36 casos activos, polo que compre non baixar a garda. A información que recibimos do Sergas tamén é que non vamos a salir facilmente para baixar de novo a risco medio alto, que é o mínimo que hai agora en Galicia. Temos que ter un período estable baixo, porque, bueno, hubo outros exemplos onde digamos que ablandaron as restriccións e rapidamente volveron a subir e, por lo tanto, entendemos e bueno, vamos a intentar apoiar un mensaxe que mandamos á ciudadanía que comprendan as medidas, que todas son a veces un pouco contradictorias, pero que si non o peor que se pode facer é non aplicar as que existen, non? Entón temos que apoiar as decisións da Consellería, do Sergas, e intentar facer todo o posible para cumprir con toda a normativa e intentar que as cifras de contagios descendan no noso Concello, non? Mañá está previsto ademais que o Sergas inicie un cribado ao sector ligado ao comercio, que se suma ao xa realizado a pasada semana ao sector hostaleiro.